A Comunidade Autónoma de Galicia rexistrou máis de 1.500 denuncias por violencia de xénero no que vai de ano. O delegado do Goberno en Galicia, Antón Louro, afirmou onte en Vigo que dende xaneiro ata mediados de xuño deste ano rexistráronse un total de 1.564 denuncias na comunidade, unha cifra sensiblemente superior á rexistrada no mesmo período do ano 2008. Louro inaugurou hoxe en Vigo unha xornada sobre o sistema de seguimento integral dos casos de violencia de xénero que permite ás forzas de seguridade e ás institucións penitenciarias facer un seguimento dos casos, donde aportou datos relativos aos episodios que houbo na comunidade no que vai de ano. Así, ademais de referirse ao aumento de denuncias presentadas, tamén explicou que entre xaneiro deste ano e mediados de xuño solicitáronse un total de 1.079 órdenes de protección en Galicia, das cais concedéronse máis do 90%. Na súa intervención, Louro destacou que o sistema de seguimento integral permite reunir os datos de mulleres que sufren violencia de xénero e continuar avaliando o risco. Así, señalou que se utiliza para evitar novas agresións e que a maioría de dependencias da Policía Nacional, Garda Civil e de institucións penitenciarias xa traballan con il. O delegado do Goberno salientou que as utilidades do sistema están fora de duda, ao tempo que incidiu que permite traballar cunha maior coordinación das partes implicadas na loita contra esta lacra. Neste senso, recordou que o Goberno Central traballa actualmente na incorporación das policías locais a esta aplicación informática que leva funcionando dende o ano 2007. De igual xeito, Louro indicou que tamén está invitada a elo a unidade do Corpo Nacional de Policía adscrita á Comunidade Autonómica Galega.